Dis que ninguén sabía tanto de impresión como a Manuel. Non en van levaba máis de 40 anos á fronte da imprenta con máis prestixio da cidade. Non tería nin 30 cando empezou, como gostaba de contar. Nun local pequeno e oscuro, cunha máquina de segunda man, sen un patacón no peto e todas as ganas do mundo. Moito cambiaron as cousas desde entón. Miraba agora o seu negocio e sentíase orgulloso. Ao longo dos anos, sempre fora pioneiro no sector, estaba ao día de calquera innovación. Quen dixo que a tecnoloxía ia acabar coa industria do papel non coñecía a imprenta de Manuel. Pero Manuel tiña un dilema. Xa case contaba 70 anos e cría que xa chegara o tempo de descansar. Pero non sabía que facer. A vida levara os pasos dos fillos por outro camiño, pero el non quería, de ningún xeito, deixar morrer o traballo de 40 anos. Non lonxe dali, unha moza inqueda e creativa quedaba co tío cos amigos para tomar café e facer plans de futuro. Marta estudara artes gráficas e traballara xa en diferentes emprentas. O que tes que facer é montar o teu propio negocio, insistiu o seu mozo. Es creativa, tes formación e capacidade, entusiasmo. Por que non o intentas? Ela quedouse con esa frase. Por que non o intentas? E comezou a imaxinar unha gran imprenta, moderna e tecnolóxica, innovadora, vanguardista. Pero mira, con sentidiño, filla? Recomendou a nai. Non será mellor coller unha imprenta xa en marcha? Faláronme dunhas novas axudas da Xunta para asesoramento nestes casos, que non chan vir mal. Foi entón cando tivo noticia da Oficina do Autónomo, unha ferramenta virtual da Xunta de Galicia que conta, entre outras cousas, cunha base de datos de empresas que buscan facer o relevo xeracional fora do entorno familiar. Cando foi consultala, non podía crer o que estaba vendo. A imprenta de Manuel buscaba unhas novas mans para levar o temón. Marta sabía vendela. Cando estaba no instituto, fixeron a visita cos compañeiros de clase e non só quedou apaixonada polo oficio, senón tamén polo saber de Manuel, polo seu entusiasmo, todo un referente. Foi a entrevista con Manuel chea de nervios e plans de futuro. Chegado un momento, el preguntoulle: "Esta empresa é a miña vida. Están metidos nela moitos esforzos e desvelos. Por que crees que ti é esa persoa axeitada para seguir adiante?" Marta rebuscou no seu bolso e sacou unha fotografía. Nela, unha moza duns 15 anos escoitaba abraiadas explicacións dun Manuel máis novo, que se dirixía a un grupo de rapaces de visita na súa imprenta. Sempre quixen ser como a ti. A Xunta de Galicia ofrece novas axudas para asegurar a continuidade de negocios solventes e favorecer a integración de persoas mozas no emprego autónomo. Na oficina virtual do autónomo pódese atopar unha base de datos de negocios interesados en facer remuda xeracional e a información para acceder ás axudas activas para asesorar tanto ao que transmite como ao que adquire o negocio. Os nosos autónomos, a nosa forza. Xunta de Galicia. Galicia, o bo camiño.